Fai uns días, unha seguidora me deixaba un comentario, eu creo que era nun vídeo, sobre unhas adegas abandonadas na zona de Avión, e me decía que sintes, Xoán, cando chegas a eses sitios que están abandonados, que xa non teñen utilidade. E eu lle decía, pois, en principio, faime moi feliz, sinto paz, encontrome a gusto, porque é a emoción que dá o redescubrir algo, ás veces de poder compartir nas redes con todos vós, lugares que non hai imaxes deles, non? Entonces un sinte ese subidón, non? E por outra parte tamén, eu sempre lle decía, sempre lle recomendo a xente, cada vez que chega a un lugar destes, ou unha aldea, que quedou, por exemplo, deshabitada, que se sente e que intente imaginar como sería a vida, como sería o que faría a xente, as tarefas do campo, bueno, pues, sexa no lugar que sexa, que é emocionante, non? E que, ademais, estou seguro de que algunha xente que me escoitou, me fixo caso, e dixo, pois eu mireino de maneira diferente, tal como diste, intentando volver atrás no tempo, e eso. Entonces, nada, gracias. E gracias por preguntar, que, hombre, a mí tamén me gusta que a xente pregunte, que non diga, este vai, pon aí fotos e tal, e non comparte o que sinte, non. Isto é comunicación, e eu me gusta, pois, isto, contar. E eso, paz, tranquilidade e, sobre todo, pois, eses entornos naturais, pois non sei, como que transmiten algo que te fai sentir ben. Vale, gracias por preguntar, ata logo.